Ola, son Roberto Oliveira, son músico e investigador e tuve a gran sorte de traballar en Casa Baubo. Fui un profesor colaborador nos cursos de musicoterapia científica aplicada. E que contarvos de Casa Baubo? Está formada por unha familia alucinante, unha familia super riquiña, con unha profesionalidade brutal. Aprendí moitísimo da man deles, increíble, porque eu iba como profesor e sinceramente posiblemente haya sido a persona que máis haya aprendido con eles. E para min, que decirvos, non mo pensaría, tedes que correr a matricularos porque unha profesión unha profesión do futuro e unha profesión que necesitamos dela, precisamos de ter profesionais neste sector. Por favor, non tardedes, matricularos. Gracias.